O valproato sódico, tamén chamado Depakine, é un medicamento que se receita ás persoas con epilepsia. Segundo diferentes estudos médicos, este fármaco pode provocar efectos secundarios nos fetos das mulleres embarazadas. Dende 1980 rexístranse varios casos de nenos e nenas vítimas deste medicamento. Non foi ata 2015 cando se avisaron dos seus riscos para as embarazadas. Nos lo recetaron a las personas epilépticas, que no lo podrían recetar a mujeres, y no nos dijeron nada si era contraproducente o no. Y resulta que estaba la compañía Sanofi, la farmacéutica francesa, lo dieron igual, los médicos no avisaron, neurólogos no avisaron a las mujeres que eso era contraproducente para los embarazos ni nada. Os efectos secundarios deste medicamento nos fetos son variados: dismorfia facial, anomalías conxénitas ou retraso do desenvolvemento. Pois autismo, personas con discapacidades muy grandes, sordoceguera, niños que le tienen que cortar una pierna, un brazo por problemas muy graves, y Sanofi dice que avisó y no avisó a nadie, ni a médicos ni a nadie. Nosotros no le echamos las culpas a los médicos, sino a la farmacéutica. As familias afectadas crearon unha asociación chamada Avisaf. O obxectivo é que a farmacéutica compense as vítimas e evitar que ningunha muller volva a tomar este medicamento. Esperemos que con las demandas hagamos algo y que no receten a nadie esa medicación, que ninguna mujer la tome y que los médicos por lo menos sepan que no pueden dar eso. Y ya no es el dinero, sino el daño ya está hecho, sabes? Pero queremos dejarle a nuestros hijos una seguridad. A farmacéutica tivo que indemnizar a miles de vítimas en Francia e en Estados Unidos. Avisaf xa presentou unha demanda e agora tenta reunirse coa Xunta, o Goberno central e a Raíña. Dende a asociación piden aos médicos e neurólogos que deriven estes casos a Murcia, onde se está a realizar un estudo con todas as vítimas. A agrupación sinala que en España poderían estar afectadas máis de 500 persoas. Agardan que moitas familias damnificadas e que non o saben se unan á súa loita.